Esta zona toma o seu nome das cabanas ou casas de madeira, choupanas, que había nesta contorna na Idade Media. Situábase a continuación da capela de Santa Marta, saindo de Santiago, na chaira previa á baixada do río Sar, onde entroncaba o camiño que viña do lugar de Torrente. Foi, ata ben entrado o século XX, un espazo de ambiente rural situado á beira do camiño que de Santiago ía a Padrón. Esta circunstancia fixo que se situara aquí un dos milladoiros que sinalaban o perímetro da xurisdición da cidade de Santiago. É o chamado Milladoiro da Choupana ou de Padrón. Segundo as descricións, o marco era visibilizado por unha cruz de pedra e marcaba tamén, xunto co camiño, o límite entre as parroquias de Conxo e Santa Marta. As noticias que falan dun poboamento nesta zona remóntanse ao século XVI, aínda que é ben posible que xa houbera antes cabanas para acoller os enfermos da comunidade de Santa Marta. Foi unha zona semiurbana, estirada ao longo do vello camiño a Padrón, que se modificou sustancialmente no século XX, estando aínda en plena transformación. Hoxe, o corazón do barrio está encarnado nun xardín da Choupana, que é un espazo verde con algunhas especies vexetais de moito interese, como o liquidámbar, que está ben fermoso nos días de outono.